O xuvenil dese de Chantada perdeu na casa por 2-0 co Coruxo. O líder amosou no Sangoñedo porque ocupa o primeiro posto e concedeu poucas oportunidades. Dende os primeiros minutos o Coruxo acaparou protagonismo ante un Chantada que aguantaba as acometidas dos visitantes coa intención de poder facer algunha contra, que case se fixo realidade cun centro de Miche que case chega a Bacarí. Pouco antes de chegar ao descanso, Maxi rematou ao fondo da porta contraria e subiu o marcador o 0-1. Tras a visita aos vestiarios, o Chantada repúxose e aumentou algo a posesión do balón, e case empata Cristian. Pero o Coruxo viu un pouco o perigo e subiu o ritmo ata acadar o 2-0 aos 15 minutos do descanso. Empezamos bastante atrás, e o Coruxo notouse que era o líder, pero co transcurso do partido íbamos encontrando mellor no terreo de xogo hasta que chegou o gol diles. Despois, na segunda mitade, máis do mesmo. Nós intentamos ganar o partido, pero nunha contra meteron o segundo gol e nada. Os últimos 20 minutos fomos polo partido, pero non dimos metido un gol. Os cadetes perderon por 3-2 ante o Verín, que supuxo a súa primeira derrota nesta segunda fase. Os dous equipos fixeron un partido pouco vistoso con poucas chegadas en ambas áreas, pero con gran efectividade. O partido comezou igualado sen chegadas á porta, con dous equipos máis fortes en defensa que en ataque. No 26 chegaba 1-0 logo dun rexete nunha acción a balón parado. Na segunda parte, aos 10 minutos do descanso, o Chantada igualaba nun saque de falta de Pobis, que non toca a ninguén e se introduce na meta rival. A pesar deste tanto, os chantadinos non se sentían cómodos e o Verín facía o 2-1 no minuto 62 cun disparo cruzado, e en pleno desconcerto dos de Juan chegaría o 3-1 no 69. Os chantadinos reaccionaron e acurtaron distancias por medio de Roberto, que asinou o segundo tanto cando faltaban 3 minutos para o pitido final. Este partido foi moi difícil, xogamos na casa do Verín, o terceiro clasificado, e quedamos con un resultado de 3-2 perdendo. Na primeira mitad estuvo igualado e chegamos ao descanso con 0-1 perdendo. Na segunda parte o físico favoroulle as de Verín e puxáronse 2-0. Recortaríamos distancias poñendo 2-1 por medio de Chulín, despois meterían o 3-2, o 3-1 e xa no treito final metería o 3-2 e así chegarías ao final. No campo da Medela, os xuvenis do Taboada seguen facendo encontros moi vistosos cheos de goles. Na xornada 9 foron 5 para un Taboada que tiña o partido gañado a falta de media hora, cando chegou o primeiro dos visitantes. No treito final, os da residencia amagaron coa remontada, logrando poñerse a un só tanto do empate.